O convenio asinado polo Concello de Rianxo coa Consellería de Vivenda e o Ministerio de Mobilidade permitirá acometer 6 novas actuacións na área de rehabilitación integral por valor de 166.000 euros. Veñan 6 máis cun importe total de 166.000 euros aproximadamente. Deses 166.000, a chega do Estado son 53.000, 13.000 son a cargo da Xunta de Galicia e 32.000 son a cargo do Concello. E restaría dentro desta operación 60.000 que achegan cada un das vivendas beneficiarias da subvención, que sería a cargo da actuación particular. Os propietarios poden optar ao máximo de 24.000 euros por vivenda, pudendo executar a rehabilitación ata o ano 2025. Pola súa banda, os concellos recibirán tamén axudas para a urbanización de espazos públicos incluídos nestas áreas e sufragar os gastos derivados das oficinas de rehabilitación. Con estas 6 novas intervencións, xa son máis de 90 as rehabilitacións executadas tanto no casco histórico de Rianxo como en Fincheira e Rianxiño. Abrangue a 3 núcleos, por así decirlo, de Rianxo, foi implantada xa hai moitos anos, e abrangue o que é o casco antigo de Rianxo, Fincheira e Rianxiño. Aí se están pois, vivendas, estánse aderindo a este acordo e cada vez pois son máis, non? Pero aínda quedan, dentro dos obxectivos marcados, pois vivendas que precisan desta actuación e que a axuda da ARI, a axuda que onte asinábamos, pois vai ser pois importante para executar as súas actuacións.